El maquillaje no apague tu risa, que el equipaje no lastre tus alas, que el calendario no venga con prisas, que el diccionario detenga las palabras. Bueno, estamos en el Gran Premio Nacional de Bádminton que se celebra en Estrada, es el segundo gran premio que se celebra en esta localidad. 3 días de intenso bádminton con las mejores raquetas de España. Este año contamos con la presencia de dos jugadores olímpicos, Pablo Abián y Sergio Llopis, tres jugadores indonesios de Na mañá de hoxe celebrouse no Concello da Estrada unha reunión na cal participaron representantes municipais da Xunta de Galicia e da empresa que explota o encoro de Porto de Mouros en relación co plan de seguridade nesta explotación eléctrica. No encontro estiveron presentes o alcalde da Estrada, José Antonio Dono, o coordinador do Servizo Municipal de Protección Civil e por parte autonómica dous técnicos da Dirección Xeral de Emerxencias. O alcalde da Estrada, José Antonio Dono, mantivo hoxe unha reunión con máis de 80 traballadores municipais, na cal explicou o seu punto de vista sobre a situación tras a aprobación do RPT. Xustificou esta reunión polo feito de que se están a comentar moitas cousas que non son certas en relación con este asunto. Segundo explicou, a RPT debe ser o marco das relacións do Concello, estea o goberno quen sexa. Aclarou que a aprobación da relación en ningún caso significaría arruinar ao Concello. O índice de prezos ao consumo, IPC, elevouse no mes de outubro na comunidade galega un 1,3%, de maneira que a taxa interanual sitúase no 2,4%, cunha variación frente ao mes anterior de dúas décimas, segundo os datos difundidos polo Instituto Nacional de Estadística. Si con tu salud no te la juegas, ¿por qué no recuperas el respeto por tus ojos? Federópticos, tus centros de salud visual. Ven al líder en progresivos. Federópticos Fondevila, Plaza Galicia 12, A Estrada.